Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos que a información hoxe, venres 19 do mes de xuño, na radio e na televisión municipal de Cerceda. Imos a falarlles hoxe de festas en Queixas. Mañán sábado hai festas do Carmen en Queixas, saberemos o cartel. E tamén, mañán sábado, abre a piscina municipal da Silva. Falaremos das festas en Xesteda dentro dunha semana, San Pedro, e de un xantar veciñal que organiza a Comisión de Festas de Encrobas. Tamén a semana que ven hai un taller de saúde que organiza o Concello, saberemos cando será, en que consiste. Siguen en plazo aínda a solicitude das axudas á escolarización e falaremos, como non, das fogueiras do San Xoán, que xa son a semana que ven e hoxe remataba o plazo para poder comunicalas. Tamén se vai a realizar a semana que ven unha proba das sereas da presa de San Cosmade. Falaremos da Escola Infantil Os Pillavans, están agora a tempo de facer a matrícula, ou igual que tamén a formalización da plaza dos cursiños de natación na piscina climatizada. O mes que ven estará a ITV de Maquinaria Agrícola na Silva, e a excursión da Asociación de Veciños a Baixa, a Rías Baixas, que anunciamos dende Antonte, xa se encheu, xa está chea. Falaremos do programa de benestar en balnearios, do Inserso, do torneo de fútbol internacional de fútbol base que haberá esta fin de semana nas instalacións deportivas do Roxo e tamén da recollida de lixo voluminoso, o último venres de mes. En canto tempo, as previsións para mañán son semellantes ás de hoxe. Néboa pola mañán, abrirá o día e as temperaturas ascenderán lixeiramente. Comezamos a crónica falándoles das festas en Queixas, porque chegou o día, mañán sábado 20 de xuño son as festas do Carmen en Queixas. A Comisión de Festas organizou o seguinte cartel que comeza mañán a partir da 1 da tarde coa misa na honra á Virxen do Carmen, misa que o remate comenzará a sesión vermú sobre as 2 da tarde co dúo Deluxe, e xa pola noite, a partir das 10 mañán, hai verbena co dúo Deluxe e a Orquesta Alianza. Todo elo para mañán, festas do Carmen en Queixas, insistimos, sesión vermú a partir das 2 e verbena a partir das 10. Todo no campo da Festa da Velleira ali, en Queixas. E tamén mañán sábado, día 20, abre a piscina municipal da Silva, unha das instalacións de verán, acuáticas de verán, moi demandadas e utilizadas. A piscina municipal da Silva vai abrir todos os días ata o 6 de setembro, dende a xornada de mañán ata o 6 de setembro, en horario de 2:30 a 8:30. Decirlle que este ano, como novedade, todas aquelas persoas que non sexan veciños de Cerceda, que non estean empadroados no noso concello, terán que abonar 2,5 euros por día de uso desta instalación. Como decíamos, os empadroados están exentos de pagar esa entrada e se lles entregará un carné de acceso específico achegándose ao rexistro municipal. Na Casa do Concello, polas mañáns, no rexistro, aquelas persoas empadroadas que soliciten terán un carnet, entregaráselle un carnet de acceso específico a esta instalación. O resto pode acadar as entradas por enlaces que atoparán na páxina web municipal ou tamén nas redes sociais do Concello. E dentro de outra semana, dunha semana, son as festas de San Pedro, en Xesteda. A Comisión de Festas de Xesteda preparou o San Pedro para o sábado 27, na honra a San Pedro. Teñen misa solemne a 1, actuación do grupo O Son do Fol, e logo na sesión vermú estará a cargo do trío Alborada. A partir das 11 da noite, verbena a cargo do trío Alborada e do dúo Deluxe. Esas son as festas de San Pedro e Xesteda, da que falaremos tamén ao longo da próxima semana. Máis temas e máis actos festivos. A Comisión de Festas de Encrobas organiza un xantar veciñal. Será o domingo 5 do vindeiro mes de xullo, en Pontoxo, en Encrobas. A Comisión de Festas de Encrobas organiza esta
xuntanza, este xantar veciñal. Xa poden ir anotándose aqueles interesados. Que haberá? Pois haberá pulpo a fartar, churrasco, postre, café e chupito. O precio para os adultos 39 euros, e nenos ata 12 anos 18 euros e será gratuito ata os 6 anos. Hai de plazo para anotarse ata o día 30 deste mes de xuño con calquera dos membros da Comisión de Festas de Encrobas. O Concello de Cerceda organiza 2 talleres de saúde para aprender a coidarnos mellor. En que consiste e cando van a ser estes talleres de saúde? Pois ben, o primeiro destes talleres de saúde vai a ter lugar o próximo venres 26, o venres da semana que ven, 26 de xuño. Nesa sesión se aprenderá a tomar a tensión arterial, a medir os niveis de azúcar e identificar posibles síntomas de enfermedade. A formación continuará logo o luns 29 de xuño cunha segunda xornada centrada na atención a persoas vulnerables, recoñecementos de sintomatoloxías e prevención de accidentes, así como cuidados básicos específicos. Ambas as dúas charlas se celebrarán a partir das 10 da mañán no Viveiro de Empresas. Son gratuitas. As persoas interesadas poden inscribirse chamando ao teléfono do Viveiro de Empresas 881 981 553. Tamén sigue aberto o plazo para anotarse as axudas á escolarización. O Concello convocou as axudas á escolarización a libros de texto, vestuario básico e material escolar para o próximo curso 2026-2027. Estas axudas van destinadas a estudiantes do Concello de Cerceda que cursen estudios de educación infantil no segundo ciclo, de primaria, de secundaria, de bacharelato, ciclo formativo grao básico e tamén grao medio. Subvenciónanse gastos derivados da compra de libros de texto, material escolar ou vestuario básico. Teñen de plazo para poder solicitar estas axudas ata o día, en este caso, rematarán o próximo día 22 deste mes de xuño. Ese sería o último día. Se subvencionarán, como decíamos, gastos de libro de texto, material escolar e vestuario básico. Si queren solicitalas no rexistro do Concello ou se queren ter máis información poden chamar ao teléfono de Servicios Sociais o 981 68 60 68. Hoxe remataba o plazo para comunicar as fogueiras do San Xoán que superan as 300 en todo o Concello, as 300 solicitudes ou comunicacións. Decirlles que será na noite do martes 23 para o mércores 24. Decirlle que aí é cando se celebran as cachelas que foron comunicadas xa previamente na Casa do Concello. No caso de que queiran facer outra noutro día a fogueira do San Xoán, que queiran desplazala a outro lugar, a outro día, mellor dito, terán que xa solicitar permisos de queima chamando o 012. Agora falamosles de probas das sereas da presa de San Cosmade. O próximo xoves día 25 de xuño, ao longo da tarde, aproximadamente ás 5 da tarde, se vai a realizar unha proba das sereas da presa de San Cosmade, que no caso de producirse un incidente grave actuaría como elemento de aviso á poboación. Esta proba vai a servir para avaliar o seu correcto funcionamento, así como dar a coñecer o seu son aos cidadáns. Mais alá deste simulacro, a actividade dos veciños non se verá afectada e poden continuar coas súas actividades habituais. Recordamos tamén que ata que remate este mes de xuño está aberto o plazo para formalizar a matrícula para todos aqueles que teñen plaza na Escola Infantil Os Pillavans para o próximo curso 2026-2027. Foron 3 as plazas concedidas na idade de 0 a 1 anos, 28 de 1 a 2 anos e 20 plazas de 2 a 3 anos. Agora, lembren, teñen de plazo ata que remate este mes de xuño, é dicir, ata o 30 de xuño teñen de plaza para formalizar a matrícula que deberán facelo na planta baixa do Concello, no rexistro. E tamén aqueles que teñen plaza nos cursiños de natación
na próxima temporada deben formalizar esa plaza. Para formalizar a plaza que xa teñen concedida, tanto aqueles que a solicitaran por primeira vez como aqueles que repiten plaza, teñen que formalizala e teñen de plazo ata que remate este mes, ata o 30 de xuño. Poden facelo de xeito presencial polas mañás de 9 a 2 ou pola sede electrónica na páxina web municipal www.cerceda.org. Por outra parte, a ITV de Maquinaria Agrícola vai a estar, a unidade móvil da empresa Supervisión e Control vai a estar na Silva os días 27, 28, 29 e 30, 31 do vindeiro mes de xullo. Vai a estar no campo da Feira das Nenas da Silva. Lembren todos aqueles que estén pendentes de pasar a revisión da súa maquinaria agrícola que no mes que ven a finais se pode pasar a ITV de Maquinaria Agrícola na Silva. Recordamos que dende Antonte anunciamos que a Asociación de Veciños A Baixa de Cerceda organizaba unha excursión para o sábado día 1 de agosto ás Rías Baixas, unha excursión que sería a Illa de Ons, un xantar en Cambados, visita a Feira do Albariño e visita ao Mosteiro de Armenteira. Pois ben, esa excursión xa está chea, xa está completa. Chamáronos dende a comisión, dende os organizadores, dende os responsables da directiva da Asociación A Baixa de Cerceda. En este caso nos dixeron que xa está completa. Así que, se non hai novedade que se amplíe o espacio, pois xa rematou, está completa esta excursión. Recordamos tamén que sigue aberto o plazo para anotarse o programa de benestar en balnearios que organiza a Xunta de Galicia, un programa de benestar en balnearios, unha experiencia de lecer e saúde destinada aos maiores de Galicia. Son estadías de 10 días en régimen de pensión completa, é dicir, aloxamento, almorzo, comida e cea, a escoller entre 15 balnearios de Galicia, en quendas que irán dende o 15 do vindeiro mes de xullo ata o 31 de decembro. Dirixido a persoas maiores de 60 anos ou pensionistas maiores de 55, e o prazo de inscripción vai a permanecer aberto ata o vindeiro venres 27 de xuño. Si queren tamén pedir máis información ou que lle axuden a tramitalas, poden chamar ao teléfono de Servicios Sociais 981 68 60 68. Tamén lles falamos do Inserso porque abriu esta semana o programa de turismo para esta temporada. O Inserso abriu o programa de turismo para todas aquelas persoas novas que se incorporen ao Inserso nesta temporada. Todas aquelas persoas que xa están inscritas non terán que facelo. Lembren que estas viaxes do Inserso pois teñen estadías de entre 10 e 8 días que poden ser en zonas costeiras peninsulares ou zonas de illas como as Baleares ou as Illas Canarias. Os precios oscilan entre os aproximadamente 130 euros e a máxima 564 euros, dependendo, lóxicamente, o lugar donde se elixa. En este caso, tamén se mantén por parte do Inserso unha tarifa reducida de 50 euros por plaza para aquelas persoas que teñan menos recursos. Se teñen algunha dúbida tamén poden consultalo directamente cos servicios sociais do Concello de Cerceda que están na terceira planta da Casa do Concello. Esta fin de semana, mañán sábado e pasado mañán domingo, as instalacións deportivas do Roxo acollen un torneo de fútbol internacional con equipos de España e de Portugal nas categorías Benxamín e Alevín. En este caso, Cerceda convírtese nun referente de fútbol base con este torneo e con outro que xa se fixo a nivel local. Un torneo internacional sub-9 e sub-11 CAP. Son canteiras do noroeste e tamén de Portugal. Por exemplo, vai a estar o Deportivo da Coruña, o Celta, o Porto, o Sporting de Braga, o Real Oviedo, o Vitoria de Guimaraes, entre outros, así como Luís Calvo Sanz, equipos da Coruña, estará tamén o Clube Atlético Cercedense. As entradas están a ventas que queran anticipadamente na web tadissport.com e haberá comida, xeados, cantina e sorteos con premios durante toda a xornada. Tamén se pode sacar as entradas ali directamente. En canto a presentación, tivo lugar xa a semana
pasada, donde estivo presente o alcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez, o concelleiro de Deportes, Óscar Golán, e Adrián Cajigao e Diego Martínez da empresa Tadi Sport encargada de organización. A semana que ven é o último venres de mes, quere decir eso que hai recollida de lixo voluminoso, aquelas que non se podan depositar nos colectores da rúa polo seu tamaño ou polas súas características, pois que sepan que poderán, en este caso, depositala de xeito excepcional, comunicando previamente onde se vai a depositar e a cantidade que se vai a facer ou que se vai a poñer. Para elo, teñen que poñerse en contacto coa empresa concesionaria chamando os teléfonos 981 69 30 72 ou 616 167 131. Aí deben indicar o lugar e a cantidade e debe estar depositada antes das 7 da mañán dese mismo día e queda prohibido depositalo con máis antelación. En canto ao tempo, para mañán sábado e tamén para o domingo, seguiremos baixo a influencia das altas presións situadas centradas nas illas británicas. Por lo tanto, volverá a haber unha situación semellante a destes días. Primeiras horas do día con nubes baixas ou néboas que iránse disipando a medida que transcurra a xornada e polas tardes xa haberá máis sol e as temperaturas empezarán a subir. As temperaturas mínimas non terán cambios significativos, mentras que as máximas ascenderán lixeiramente na mitade oeste. Os ventos van a soplar de norte, nordés, frouxos en xeral. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe, nada máis, gracias pola súa compañía. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eiris, na redacción e quen lles falou, Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes, adeus.